Para Álvaro Costas e Jacobo González, que forman parte de Mythic, o espectáculo. Aplauso outra vez para eles. Moi boas tardes, señor presidente da Xunta, conselleiros de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, e de Emprego, Comercio e Emigración, secretario xeral de Migración, delegada territorial da Xunta de Galicia na Coruña, reitores das Universidades de Santiago, Vigo e A Coruña, vicerreitoras da Universidade do Sistema Universitario de Galicia e todas as autoridades que nos acompañan hoxe. Antes de nada, moitas grazas por vir hoxe aquí a este acto que estamos celebrando no Museo do Gaiás. É moito, a verdade, o que lle temos que recoñecer ás mozas e mozos que viñeron pasar este último ano, ano e medio, dependendo do mestrado elexido, para gozar desas bolsas Excelencia Mocidade Exterior de mestrado e Bolsa Retorna Mocidade de Formación Profesional. A verdade é que, eu polo que estuven vendo, pois todos os que pasastes aquí este último ano tedes perfís e traxectorias e situacións moi diversas. Algúns nacestes aquí e marchastes para ampliar pois os vosos estudos ou a vosa carreira profesional, o voso currículum ou as vosas vivencias e experiencias persoais. En cambio, outros nunca antes pisarades terra galega. Sodes galegos desde que nacestes, pero nunca antes estuverades aquí e esta era a primeira vez que visitabades Galicia. Algúns tedes fillos, outros non tedes fillos, algúns estades solteiros, algúns tedes os pais aquí, algúns tedes os pais no voso país de orixe, vides de máis de 15 países diferentes, pero o caso é que todos demostrastes pois moito valor para gozar desta experiencia e, sobre todo, moito amor por Galicia. Hoxe sodes xa preto de 2000 os galegos que retornades grazas a estas bolsas e preto tamén de 2000 os que seguides facendo medrar a Galicia. Para os que gozaredes desta experiencia nos próximos anos e para os que nos estades vendo dende casa, desde o exterior, que saibades que Galicia está vos esperando cos brazos abertos. Galicia sempre vos espera cos brazos abertos, nunca os pecha. Damos paso para comenzar a unha das voces fundamentais neste programa, a universidade, e farémolo da man do reitor magnífico da Universidade de Vigo, Manuel Reigosa, en representación do Sistema Universitario de Galicia. Aplauso. Boa tarde. É unha gran honra para mí representar o sistema universitario galego, do cal falarei brevemente, pero antes de nada quero darvos as grazas por vir a Galicia, por vir aquí a continuar a vosa formación, tamén dar as grazas a aquelas persoas que decidan quedar connosco para desenvolver o noso país. Por suposto, darvos os parabéns, porque hoxe é un día de ledicia no cal se entrega o fruto do voso talento, do voso labor, do voso esforzo durante todo este tempo nos dous programas, no? E quero tamén aproveitar, en nome de todo o sistema universitario galego, para parabenizar a Xunta de Galicia por uns programas que creo que son excelentes, porque, como ahora tentarei explicar brevemente, pois creo que están acertando, no?, co que o país precisa e tamén co que as persoas precisamos. Como supoño que todos sabedes, Galicia foi durante moito tempo terra de emigración. No século XX tivemos dúas vagas importantes de emigración, unha delas debida á fame, debida pois á pobreza, debida á falta de recursos, e outra debida a que hubo unha guerra e hubo unha situación pois terrible dentro do país e hubo, como dicía, dúas vagas de emigración. Así que os galegos e as galegas estamos acostumados a coller a maleta, a movernos polo mundo, sempre se di aquelo de que hai galegos ata na lúa, e é verdade, non? É certo que nós durante moito tempo fomos a distintos países, algúns dos cales agora estamos recibindo de volta a moitos de vós, non? Co mismo agarimo que vos recolleron, que recolleron os nosos antergos, as persoas que emigraron durante o século XX en países como Argentina ou como Venezuela ou como Cuba ou como todos aqueles países que recibiron emigración, agora tócanos a nós, aos galegos, ás galegas, abrir os brazos e darvos a benvida, non? Neste caso, hai que dicir que no século XXI Galicia é un país moitísimo máis moderno, moitísimo máis desenvolvido, que forma parte de Europa e que ademais é absolutamente homologable con toda a calidade que hai en Europa e co modo de vida, no? Temos o noso país que ten a súa lingua, que ten as súas costumes, pero das cales estamos obviamente orgullosos, pero ao mesmo tempo somos en plenitude parte de Europa, non? Así que somos un bo destiño para vir a vivir aquí. Eu creo que hai dúas cousas que a mí me toca reflectir que creo que son importantes do país galego neste momento xa tan avanzado do século XXI. O primeiro ten que ver coa calidade de vida. Somos un país tranquilo, un país donde hai seguridade xurídica, hai seguridade nas rúas, é un país no cal se vive ben. Temos unha excelente gastronomía, un excelente clima, ás veces chove demais, de cais, pero non nos podemos queixar, e temos moitísima riqueza, tanto natural, gastronómica e, dende logo, cultural. Temos unha cultura milenaria que creo que ten moito que aportar, non? Así que Galicia é un bo país onde establecerse, onde desenvolver unha carreira profesional e onde desenvolver unha vida persoal e familiar. E a segunda cuestión que eu quixera reflectir ten que ver coa calidade do sistema universitario galego público, non? No seu día, os políticos decidiron con un magnífico criterio que íamos ter un sistema con tres universidades e sete campus espallados pola xeografía galega e que axudan a que o país sexa menos centralista e que haxa titulacións de interese que ademais podan facer que o tecido económico social de cada un das cidades onde están desenvolvidos eses campus pois tamén teñan un desenvolvemento axeitado, non? E resulta que co esforzo dos galegos e das galegas e do bo criterio que se utilizou durante décadas, temos un sistema universitario público galego do cal eu persoalmente como galego presumo, porque creo que podemos presumir. É un sistema moi sólido que está plenamente integrado no sistema de Bolonia, que é completamente artellado e que ademais dende hai bastante tempo levamos traballando para que sexa un sistema no cal colaboramos máis que competimos e no cal entre todos intentamos facer unha oferta para os galegos, para as galegas, pero tamén para as persoas que veñen de fóra. E quero dicir que Galicia no futuro debería ser quen de sacar partido deste sistema universitario público galego que tanto ten que ofrecer. E ao mesmo tempo tamén quero dicir que estas bolsas BEME, na parte que nos atinxe a nós como sistema universitario galego, como decía, creo que hai que felicitar, hai que dar os parabéns ao goberno galego por terlas sacado e por continuar. É un programa moi exitoso tanto na formación como despois na continuidade. Como país temos un atranco fundamental que ten que ver coa curva demográfica e a verdade é que estamos, como moi ben decía a presentadora, cos brazos moi abertos para recibir a toda a xuventude que vén da emigración, non? E o único que me quedaría a mí por solicitar é que este programa o poidamos estender tamén aos graos, porque, como dicía, temos un sistema público universitario que ten capacidade de abondo para acoller a máis persoas, que pode ser unha fortaleza do noso país, de feito xa o é, e gustaríanos que este programa de bolsas BEME, que, repito, está sendo moi bo para Galicia e moi bo para todas as persoas que recibides esta bolsa, creo que o futuro de Galicia sacaría moitas avantaxes diso. Entón, en coordinación co resto de reitores da Universidade Pública Galega, pois deixo aquí este pedimento para o futuro. Así que moitas grazas a todos, moitos parabéns, como digo, hoxe é un día de ledicia, un día no cal podedes e podemos todos sacar peito porque hai unha cousa que está ben feita e porque traballachedes durante todo este tempo para conseguir o éxito nos vosos estudos e, dende logo, seguro que se vai a repetir moito máis neste mismo atril. Galicia está esperando por vós. Moitísimas grazas. Yo. Con las siglas BKFM a través de la Hermandad Gallega en Venezuela. Por un primo de mi papá que trabajaba en la Embajada de México. Por mi hermana, que fue becaria del 2020. Mi padre un día me mandó una foto del periódico donde, bueno, había un reportaje sobre ellas y está muy bien porque es un aliciente para volver a Galicia o para venirse a Galicia a estudiar. Te dan ese empujón para empezar un cambio en tu vida. La cuantía económica es lo suficiente como para solventarte económicamente durante lo que dure el máster y además porque recibes mucho apoyo por parte de la Xunta y la Oficina de Retorno. También porque me han permitido venir a conocer Galicia, conectarme con mis raíces y poder hacer un máster que aumenta mis conocimientos a nivel profesional. Para mí significa reencontrarme con mis raíces y con un montón de historias que no conocía y que necesitaba conocer. Sentí arropado y en contacto y ayudado por la oficina de retorno en los trámites de lo que era empadronarme, sacar la tarjeta sanitaria. Y que me ayudan a todo lo que es el tema de papeles, todo el tema que significa documentación para mí y para mi familia. Te están contactando desde el minuto uno, ni siquiera siendo seleccionado, sino previo, antes de ser seleccionado, solamente para dudas, para todo. Realmente son un buen equipo. Un máster que me da la oportunidad de introducirme de una manera muy segura al mercado laboral. Es un máster que me da la oportunidad de realizar un doctorado, tanto sea acá en España o si decido volverme a Argentina o a otro país, ya que tiene validez internacional, así que me abre muchas puertas. Ha sido una experiencia muy enriquecedora, muy positiva, que me ha traído y me va a traer después muchos buenos recuerdos. Porque creo que fue una decisión más que acertada, me permitió realizar un crecimiento profesional. Una gran oportunidad, para crecer y me ha hecho abrazar más a mi gallego interior, digamos. Que mi familia crezca en Galicia es para mí algo formidable. Me quedaré aquí porque realmente quiero que mi hija crezca en Galicia. Recomiendo las BEME porque son una oportunidad única para venir aquí, te ayudan con todo y al final Galicia lo recomiendo porque Galicia es que es lo mejor. Pois aí estabades algúns de vós contando a vosa experiencia. Eu antes puiden falar con algúns dos bolseiros e bolseiras que estuven gravando para o Dígocho Eu, dicíades que moitos ides quedar aquí, que atopastes traballo, así que aparte do que dicía o reitor de que fixestes o esforzo de sacar eses estudos adiante, moitos atopastes traballo e xa xenial, porque seguides facendo medrar a Galicia, así que moi ben, parabéns a todos. Sen máis, imos ir xa ca entrega dos diplomas acreditativos, imos comezar cos de mestrado. Para iso, voulle pedir que se incorporen ao escenario o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, o conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, José González, o conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, Román Rodríguez, os representantes das tres universidades do Sistema Universitario de Galicia, reitores de Vigo e A Coruña, Manuel Reigosa e Ricardo Cao, e vicerreitora de Titulacións e Internacionalización da USC, María José López Couso, o secretario xeral da Emigración, Antonio Rodríguez Miranda, e a directora xeral de FP, Eugenia Pérez. Ben, pois como dicía, comezamos cos alumnos de mestrado. Imos alá. Alexis Álvarez Lobaina, Estefanía Flavia Leuzuc García, Fran Jesús Sá Hernández, María Belén Rey Zacagnino, Melanie Torres Martínez, María José Méndez Guerrero, Florencia Rocío Iglesias Babosi, Agustín María Corrales Hernández. José Enrique Licea Sánchez, Fernanda Natalia Gómez López, Paloma María Cerdeira Janeiro, María Florencia Frega Ferrare, Cristel Costa Justo, Carolina Ranieri González, Rocío Victoria González Llamio, José Luis Marcano González. Joao Víctor Uzal dos Santos, María Emilia Serra Aguiño, Laura Prieto Rodríguez, Noelia Marina Liste Legato, Diamela Prieto Coello, María Soledad Acevedo Iglesias, Noelia Pedraza Francisco, Lucas Michael Ribeira Ferrari. Fernando Martín Castaño Otero, María Pilar Pérez Chada Feu, Carolina Mosquera Brea, Camila Mailén Outeda Burgos, Lucía Iara Abadín Rozenbaum, María Fernández Monesiglio Abelenda, Dafne Denís Freijo Bechero, Christopher José Montaldo García. Mateus Amoedo Quintela, Romina Vanina Santoro Aguirre, Irene Beatriz Sosa Fernández, María Milagros Granara Miñán, Luzmila Barrientos Randone, Isabela Lourenzán Bouza, María Inés Gesteira Mariani, José Ignacio San Pedro de Isquiulo. Fernando Núñez Sánchez, Sofía Lavandeira Argüello, Meili Téllez Vilaboy, María Fernanda Gesteira Mariani, Laura Peteiro Sánchez, Victoria Fontela Mora, Belén Rigamonte Nicolenco, Alejandro Belmonte Méndez. Francisco Antonio Belfi Castro, Ana Sofía Sorí Martínez, Julieta Padulo Vieites, Valentina Stankov Vázquez, María Florencia Sodorini Rodríguez, Florencia Valentina Paglietti Beduchauz, Luz María Salgueiro López, Adrián Delgado Cortés. Juan Pablo Méndez Coria, María Victoria Peña Mosquera, Magalí Lucía Vázquez Marmorato, Ana Victoria Cerdeira Varela, Camila Besusquio Macedo, Aniela María Báquer Garrido, María Eugenia Hirsch Veloso, Miguel Alejandro González Rodríguez. Alberto Enríquez Serrano, Patricia Mercedes González Abona, Lucía Viviana Moscoso Greco, Mónica Irina Casas Pérez, Augusto Pablo Salonio Carbó, Andrea Alexandra Fernández Amigo, Silvina Alejandra Andueza Cabello, Caio Pose Souza. Ignacio Javier Monllovi Levi, Natalia del Pilar Bustos López, Verónica Gabriela Cibes Solevato, Camila Itati Andrada Cari, Brian Germán Alviárez Vieites, Elisa Pérez Vázquez, Rocío Miñara Ascolese, Eduardo Gato Fernández. Armando Alen Taboada, María Belén Teijeiro Carreira, Lucía San Román Surraco, María Victoria Fernández Álvarez, Mateo Santiago Franco Rodríguez, Rodrigo Caramés Arsenovcou, Camila Alexa Sesmonde Fleitas, Pablo Martín Argiles Bonomo. Sergio Sastre Iriarte, María Emilia Rodríguez Champalbert, Martina González Pintos, María Paula Obregón Martínez, Sofía Alonso Pintado, Romina Florencia D'Agostino Gacio, Clara González da Silva, Carlos Eduardo Malatesta Álvarez. Lucas Villafines Rodríguez, Felipe Carlos Carballo Martínez, Julieta Aldana Pisculic Rama, Camila Maite La Rosa Gandos, Daniela Ivana Marín Fernández, Clara Leiro Ferraz, Micaela López Prieto, Carlos Augusto Paredes Rodríguez. Pablo José Couceiro López, Camila Francisca Bustos López, Florencia Romina de Pérgola Llanelo, Rocío Macarena Cristi Monasterio, Natalia Verónica Fuertes Conde, Daniela López Señorelli, Marisol Silva Segura, Víctor Bardán Carrellán. Diego Rodríguez Ortiz, Rocío Sirvent Tubío, Melis Andrea Espiño Merola, Lorena Palmeri Souto, Mayra Lucelia Valige González, Carla Regina Garrido Ercila, María Gabriela Ferreira Díaz, José Manuel Seoane Franco. Santiago Álvarez Domínguez, Andreína Seijo Alarcón, Camila Jordán Callegari, Ivana Denís Mandolesi Fernández, Raquel Fernández Torres, Victoria Ariana Muello Senra, María Guadalupe Altamirano Macri, Gabriel Fernando Martín Fernández. Leonardo Ogando Insuela Camargo, Eugenia Beis Gómez, Laila Azul Martínez Chilotegui Pérez, Sofía Belén Padín Farías, Fabiana de la Rosa Caballero Mellado, Agustina Carla Esain Díaz, Rocío Diz Ouviña, Ignacio Javier Taladriz Cobos. Belén Noya Conde, Emilia María Carreiro Bagliani, Maite Duarte Díaz, María Gabriela Enríquez González, David Francisco Pérez Ramírez, Clara da Cuña Martínez, Rocío María García Girón, Fernando Gabriel Martín Fernández. Galdino José Barón Amoedo, Clarisa Aldana Chan das Eiras, Agustina Vilajines Blanco, Gabriela Vilanova Farias, Aarón Rial González, Vanessa Palmeri Souto, Noelia Verónica Pollán Vázquez, Juan Manuel Souto Martínez. Marcos Alderete Flores, Cecilia Márquez Rodríguez, Candela Rocío Laje Noya, Agustina Daniela Hubert Curi,. Adriano Gianni Pérez Marrero, Ana Karina Temprano Rojas, Karina Vanessa Cano Estévez, Agustín García Fischer. Alejandro Caz García, Daniela del Valle Castro Lozada, Camila Sofía Mercado Molares, Shirley Pérez Coroas, Loren Duarte Díaz, Agustina Monque Galán, Martina Silva Calvo, Diego José Pérez Ramírez. Víctor Manuel Campos Suzuki, Bianca Soberón Miorelli, Ana Paula Moreira Maya, Camila Ogando del Val, Rodrigo Javier Acosta Bembibre, Lucía Montes Pan, Estefanía Yasmín Lirio Varela, Juan Fidel Álvarez Escontrela. Pois parabéns a todos. Eses foron os diplomas acreditativos do mestrado e agora imos cos diplomas acreditativos das bolsas Retorno á Mocidade, que son os que o alumnado que cursou a formación profesional. Así que imos alá. Daniela Yasmín Loiza Méndez, Daniel Vázquez Ramil, Facundo Cordero Jamardo, Franco Ezequiel Cordero Jamardo, María del Carmen Torres Rojas, Gabriel García Alves, Gabriel Piñeiro Estévez, Jessica Roig Casas. María Laura Pacheco Rodríguez, Gastón Gavio Río, María Paula Álvarez López, Roelquis Andrade Rufo, Jimena Ayelen Martínez Sorenson, Javier Gonzalo Blanco Bendezú, Mariana Pegoraro Fernández, Joaquín Emmanuel González Layes. María Montserrat Costenla Racedo, Mariano Agustín Dominici Hechman, Osniel Rodríguez Fernández, Osiel Rodríguez Fernández, Paola Valentina Tussén Salgado, Nicolás Andrés Grieco González, Rodrigo Vázquez Méndez, Marla Gabriela Hernández Arteaga. Yamila Rocío Castro Abad, Pablo Emmanuel Diéguez Blanco, Santiago Mora Enríquez, Sergio Manuel Álvarez López, Yolanda Vázquez de la Fe. Xa non hai máis. Acabouse a entrega de diplomas. Xa abondos foron, eh? Bueno, parabéns a todos. Voulle rogar ás autoridades que volvan aos seus asentos. E agora, mentres nos colocamos todos, temos outro vídeo preparado. Antes vimos un vídeo pois un pouco dos rapaces contando a súa experiencia, rapaces e rapazas contando esta experiencia neste ano, ano e medio aquí en Galicia. E agora temos outro vídeo pois de fotos, de selfies dos rapaces. Así que imos velo. Mi nombre es Mauro Pérez y recibí una beca para venir a hacer un máster en economía. Me llamo Dafne y vine con una beca ADEME a realizar el máster de investigación sociosanitaria. Me Me llamo Caetán, vine de Ginebra y estoy haciendo con una beca BEME el máster universitario en Ingeniería Informática. Me llamo Rocío, vengo de Santiago de Chile. Me llamo Víctor. Me llamo José Ignacio. Me llamo Camila. Me llamo Aarón. Me llamo Galdino. Vine con una beca BEME a realizar un máster de Dirección de Empresas. Hoxe é o voso día igual que foi o voso ano, así que agora, por fin, vos toca a vos falar aquí. E como sería imposible que faledes todos, porque anda que non había diplomas, <laughs> van subir dúas rapazas en representación para poñerlle voz pois a todos eses bolseiros e bolseiras que disfrutaron deste ano aquí en Galicia. Primeiro, voulle dar a palabra, por favor que vaia vindo, Camila Bustos, BEME 2022-23, procedente de Chile e que cursa os seus estudos na Universidade de Santiago de Compostela. Aplauso para ela. Buen día a todos los presentes. Es un verdadero honor estar aquí con todos ustedes para celebrar este momento tan especial para todos. Mi nombre es Camila Bustos López y hoy quiero compartir con ustedes mi historia de retorno. En mi caso, nací y crecí en Chile, un país muy bello y con mucha cultura, mas en mi corazón siempre ha habido un lazo especial con Galicia, que es la tierra de mis antepasados, porque mi abuelo paterno era gallego. Él, junto a su familia, emigró desde un pueblo muy pequeño llamado Chaguazoso, de la provincia de Orense, y esto fue en el año 1931. En mi caso, en el verano del año 2004 tuve la oportunidad de participar en los campamentos de verano que organizaba la Xunta de Galicia a los 16 años, y en ese entonces fue cuando experimenté por primera vez la calidez y riqueza cultural que ofrece Galicia. A lo largo de los años y habiendo sido parte, era bailarina del grupo de danzas del Lar Gallego de Chile e hija de la primera mujer presidenta de la institución, sentí también la necesidad de reconectar con mis raíces y buscar nuevas oportunidades de crecimiento tanto en lo personal como en lo profesional. Fue así como llegué a conocer lo que son las becas BEME, que me brindaron una oportunidad para hacer este puente que necesitaba para poder hacer realidad este sueño de crecer profesional y en lo personal. Gracias a esta beca inicié en septiembre del año pasado el máster de Gobierno Local y Políticas Públicas Innovadoras en la Universidad de Santiago de Compostela, que ha sido realmente una experiencia muy enriquecedora, sobre todo no solo por el conocimiento que he adquirido, sino también por las personas que he conocido. Llegué a Galicia tan solo una semana antes de comenzar el máster, llena de muchas expectativas, y aunque las diferencias culturales entre Chile y Galicia son notables, me he logrado adaptar bien, encontrando también acá un pedazo de mi propia identidad. Debo señalar que también la estrategia de retorno de la Xunta ha sido clave en este proceso, brindándome no solo apoyo en lo que es financiero, sino también en lo que se refiere al respaldo comunitario, que es muy invaluable. Esta beca también no solo me ha permitido dar un giro a mi vida, sino que también me ha dado la oportunidad de crecer, tanto en lo académico como en lo profesional, y me ha permitido darme cuenta de la diversidad y la riqueza cultural que ofrece Galicia, pero por otro lado también me ha permitido apreciar y sentirme orgullosa también de mis raíces tanto chilenas como gallegas. Cada día acá es un recordatorio tanto de la fortaleza como de la resiliencia que caracteriza a quienes, a los gallegos como mi abuelo y su familia, decidieron un día buscar un nuevo horizonte. Tengo el honor de decir que hace más de un mes tengo el privilegio de estar realizando las prácticas en la Secretaría Xeral de Migración, una experiencia que ha enriquecido aún más mi formación y mi comprensión de la labor realmente esencial que se lleva a cabo para apoyar a la diáspora gallega. Este trabajo también me ha permitido ver de primera mano el impacto positivo que tienen y pueden tener las políticas públicas, tanto en la vida de los migrantes como de los retornados. Quiero, esto es muy importante para mí, expresar mi más profundo agradecimiento a todas las personas, instituciones que han hecho esto posible. En primer lugar, por supuesto, a la Xunta de Galicia, en particular al presidente, don Alfonso Rueda, al consellero José González y al secretario general de la Emigración, Antonio Rodríguez Miranda, por la incansable labor que realizan en favor de la emigración gallega. Es obviamente gracias a su compromiso que esto ha permitido que muchos como yo y como los que estamos aquí presentes podamos regresar a Galicia e integrarnos en la sociedad gallega. También dar un sincero agradecimiento a la Oficina Integral de Asesoramiento y Seguimiento al Retorno y a todo el equipo humano por su labor en este proceso. Y por supuesto, no puedo dejar de mencionar a todas aquellas personas que me han brindado su apoyo incondicional desde el momento en que decidí regresar a España, especialmente a mis padres, a mi hermana y su familia, a mis amigos en Chile y también a quienes he tenido la fortuna de conocer aquí en Galicia, sobre todo a mis amigas Cecilia y Agustina, también y presentes acá, al maravilloso equipo de la Secretaría General de Migración en especial, a Rubén del Río, a Lorena Antelo, a María Viz, y a todo el equipo del área de programas sociales, Concha, Celia, Sara, Yolanda y Meche, y por supuesto, Antonio Álvarez. La calidez y generosidad de todos ellos, ha sido crucial para mi integración, haciéndome sentir en casa desde el primer día. Perdón. Quiero concluir recordándoles la importancia de no dejar de lado nuestros sueños y aprovechar las oportunidades que la vida nos presenta, incluso en situaciones como de migración. Yo sé que la migración es un camino que puede ser difícil, pero no debemos olvidar que es una fuente de crecimiento y transformación. Les animo a seguir confiando en ustedes mismos y a nunca dejar de luchar por sus metas, porque como dice el dicho, nunca choveu que non escampara. Y para finalizar, gracias. Recordemos siempre nuestras raíces independientemente de nuestros países de origen y donde estamos ahora. Honremos nuestras historias y también no dejemos de valorar las oportunidades que se nos presentan. Muchas gracias. Moitas gracias, Camila. Que riquiña, joe. Xa eres unha mar de aquí, esta é a túa casa. <laughs> Pois agora vamos recibir tamén con aplauso a Marla Hernández, ela é BMFP 2023-2024, procedente de Cuba, exemplo de todo o que se pode conseguir grazas a esta bolsa. Por favor, aplauso para ela. Buenas tardes a todos los presentes. Como dijo una vez la poeta gallega Rosalía de Castro, la tierra es el corazón del alma. Hoy me gustaría compartir con ustedes mi historia. Una historia que comienza en las tierras de Cuba y se entrelaza con las raíces gallegas que siempre han sido parte de mí. Nací en Cuba, una isla vibrante y cálida, donde el sabor y el cariño de su gente se entrelaza con una rica herencia cultural que nos une a España por fuertes lazos de sangre y tradición compartida. Crecí escuchando las historias de mis abuelos y las historias que a mi papá le habían contado sus abuelos. Historias llenas de morriña, contaban las peripecias vividas en una hermosa tierra, Galicia. Mi formación académica en Ingeniería en Telecomunicaciones y Electrónica me llevó a Ecuador, un país cautivador y acogedor, donde pude desarrollarme en el ámbito profesional. Sin embargo, un anhelo interno me impulsaba a cumplir un sueño pendiente, regresar a la tierra que mis abuelos habían descrito con tanto amor. La crisis de seguridad que vive Latinoamérica fue otro factor que me motivó a perseguir este deseo. Así que, al enterarme de que la Xunta ofrecía un programa para que jóvenes con ascendencia gallega retornaran a Galicia a estudiar un ciclo de formación superior dual, decidí inscribirme. Entre las opciones me llamó mucho la atención el de diseño y amueblamiento, una rama que no había estudiado antes, pero que siempre me ha apasionado. Después de superar diversas peripecias y obstáculos, llegué a Galicia en febrero de este año, comenzando una nueva vida. Aunque llegué sola, encontré compañía inesperada en 4 jóvenes que compartían mi sueño. A pesar de comenzar desde cero, nos sentimos protegidas y como si hubiéramos regresado a casa. Tenemos que agradecer esto profundamente a nuestros profesores que se convirtieron en nuestra familia y a todos los que forman parte del Instituto Ferrolterra, cuya ayuda ha sido crucial para el comienzo de esta nueva etapa en nuestras vidas. Hoy estoy viviendo mi sueño al aplicar mis conocimientos en la empresa Santos Equipamientos de Interiores, una empresa clave en el sector gallego. Esta oportunidad me ha permitido crecer profesionalmente y participar en proyectos innovadores que contribuyen al desarrollo económico regional. La estrategia Retorno implementada por la Xunta y el programa Retorno Talento FP me ha dado la posibilidad de alcanzar el primer hito entre muchos otros sueños. Agradezco el apoyo incondicional de mi esposo, Roberto Murphy, de mis padres, de este programa Retorna Talento FP, en la persona de mi querida Mama en Tejido, determinante para comenzar a construir este futuro, y a todos los que encabezan líderes de la Xunta. Esta es una historia que apenas comienza y que queda mucho por andar, porque Galicia no es solo un lugar en el mapa, es un sentimiento en el alma. Aquí, cada rincón cuenta una historia, cada ola susurra un sueño, cada corazón late al ritmo de la tierra. Que esta tierra de mar y montaña nos inspire a cada uno de nosotros a seguir adelante, a soñar sin límites, a construir un futuro tan hermoso como es el paisaje de Galicia. Gracias. Pois moitas grazas, Camila e Marla. Como dixemos, esta vai ser a vosa casa sempre que queirades. E imos ir concluindo o acto e para iso agora toma a palabra o presidente da Xunta de Galicia, don Alfonso Rueda Valenzuela. Bueno, moi boas tardes. Ten razón Esther, todos os que, desde logo, Camila e Marla, me parece que eran as que falaron, eran moi riquiñas e demostran os riquiños que sodes todos. Algún tuven a honra de coñeceros no mes de outubro, os acordaredes en Oroso, cando acabades de chegar aquí, e supoño que todo eran incógnitas, todo eran expectativas, todo eran esperanzas, todo eran preocupacións. Bueno, acaban de contalo aquí, tanto Camila como Marla, superar obstáculos, moitos superados ao chegar aquí, outros que quedaban por superar, pero vendo as caras, o que puden preguntaros os que tuven a honra de entregaros o diploma, o que escoitaba que preguntaban os que estaban ao redor, creo que en xeral foi unha magnífica experiencia. Non digo que fácil, pero unha magnífica experiencia. Para que xa viñades motivados, porque eso de ter raíces galegas, efectivamente, se leva moi adentro, se leva dende o principio, o que nos acabades de contar, os vosos abuelos, os vosos avós, contándovos como sentían esto, como seguía latendo Galicia en países moi lonxanos. Eu teño, cada vez que teño a oportunidade de visitar algún país onde hai galegos, teño esa sensación de como se vive Galicia, a veces con bastante máis forza da que a vivimos aquí, ou polo menos non con tanta consciencia do que realmente somos, da nosa identidade, da nosa cultura, e de que fomos construindo o mundo alí onde estuvimos, onde estiveron as vosas familias, os vosos antepasados, e tamén, e iso é moi importante e me gusta moito recordalo, como gracias ao esforzo de tanta xente que foi traballar cando aquí todo era moito máis difícil que agora. Ora, efectivamente, como decía o reitor de Vigo, somos un país moderno, plenamente europeo, con moitísimas vantaxes impensables pois non hai tantos anos, cando foron as olas de emigración e cando a xente tuvo que saír de aquí e mandou moitas veces o que estaba ganando alí, unha parte polo menos, para axudar a construír a Galicia que somos agora. Por lo tanto, tamén estamos en débeda con todos vós. A estratexia retorna na que o programa das BEME, A mí me encanta cada ano, cando falo cos reitores, cando toca entregar os diplomas BM, porque isto é exemplo do que queremos facer. Aproveitar o talento con raíz galega que hai polo mundo. Tanto os que vos formastes alá, en outros países, como xente que se formou aquí, saleu a traballar fora, que tamén hai nesta edición, sempre hai en outras edicións, e decide volver a Galicia gracias a esta oportunidade. Construídes Galicia entre todos, non vos ocultamos que unha das razóns, eu por eso lle preguntaba a todos os que entregado o diploma, si vos pensades quedar aquí ou non. Queremos, lóxicamente, que vos quededes. Entendemos que tal tamén que haxa xente que, polas razóns que sexa, desexa volver. Os que volvan, seguro que nunca se van a esquecer do que aprenderon aquí, do que vivisteis aquí. Sempre hai unha oportunidade de que volvades vos coas vosas familias, de que o cachiño de casa que deixastes aquí durante estes meses, durante esta experiencia BEME, forme parte sempre xa das vosas vidas e dos vosos corazón. Pero os faremos todo o posible para que os que decidades quedaros aquí vos atopedes cómodos, vos atopedes como que sodes un galego, un español máis, unha española, unha galega, e polo tanto aquí somos tamén moi riquiños. E polo tanto faremos o posible para que entre todos sigamos construindo Galicia, desde tantos países e tamén desde aquí. Gracias ás tres universidades galegas, parte fundamental deste programa, que xa están copiando, ademais, en outras comunidades autónomas, e non me extraña, porque todo funciona ben, desde os magníficos profesionais da Secretaría Xeral de Migración, efectivamente, con Antonio Rodríguez Miranda á cabeza, que se preocupa, se falaba no vídeo da captación, do acollemento, da estancia, ata toda a Xunta de Galicia, que, insisto, temos aquí, eu personalmente creo que este é un dos maiores programas polos que podemos presumir, como decía, gracias ás tres universidades, magníficas universidades do sistema público galego, que estou seguro que en este programa tamén encontran unha das súas razóns de ser e do que hai que ir facendo polo mundo. Decía o reitor de Vigo que si se pode seguir estendendo, moitísimo mellor. Estou de acordo, imos pouco a pouco, pero con estas bases, con esta xente, cos centos de persoas que xa formades parte das xeracións que se acolleron ao programa BM, creo que imos polo bo camiño, non, polo magnífico camiño. Benvidos, construíron Galicia os vosos antepasados e vós sodes parte da Galicia do futuro. Moitísimas gracias. Do presidente, xa imos concluindo este acto, non sen antes poñer o broche final pois con máis música. De novo imos ter no escenario a dous dos membros de mítico espectáculo, Álvaro Costas e Jacobo González. Aplauso para eles. Sí, señor, que pasada. <laughs> Bueno, pois ata aquí este acto da entrega dos diplomas das bolsas BEME. Moita sorte a todas e todos, que vaya moi ben a partir de agora. Vouvos pedir unha última cousa. Vamos facer dúas fotos, unha aquí e outra atrás no fotocall. Entón agora subides os bolseiros e bolseiras e autoridades para sacar todos aquí unha foto e despois imos pa atrás ao fotocall e xa imos de festa. <laughs> Veña, moitas grazas. Perdón, dádeme, perdón, díxeno ao revés. Suben os fotógrafos e aí, claro, ten máis sentido. Perdón, díxeno totalmente ao revés. Os fotógrafos pa arriba e vós aí cos diplomas arriba, vale? <laughs>